ben que fui. Vai, xe petaste! Piñero. Dalle, dalle, que Veña, Catro mulleres, en cada súa cadeira, seguen atentas á lectura que unha presa de folios unha delas vai facendo. Son as do peixe. É que falta un é. Peixe. Antes decías así, as do peixe. Eu non era das do peixe. Era o que metías nas latas, miñocas. Pero non era das do peixe. Non, era do da carne. As do peixe eran as descontinuas. As que viñan na porta da sardiña. Da porta de que? Da sardiña. Cando había moito peixe necesitaban máis xente. Non falares de vello. Os aí collía máis mulleres, pero non eran fixas. Eran as do peixe. Chamaban de así. Ben sei, eu ben sei. Pero tamén te chamaba precioso unha miña tía que pa descanse. E máis importante os casos piña que eran, que deu Peixe vai estar Chinaba peixe, como a todas. como todas as que non se lavasen, Oi. Que outra cousa non era que limpa. Que cando moza non había duxa na casa, ainda que fose por parroquias, eu. Ainda se me arrepiou por 6 da mañá. Aquela auga fría como a neva, aquel xabón bravo. Hai cheiros que se che meten na alma. E non hai auga nin xabón que vaya. Iso dicía miña nai. Xa non sabía que facer para que non me metese na fábrica. É porque ela tamén traballara na conserva. Eu sí, porque eran outros tempos. Pero ti que Esa non era a Elena Gregorio. Ela tiña máis, como diría, máis... Mais gordona. Que dixo? Sí, así como de home. Anda! Un pouco abafado, así. Ainda recordo un día que estábamos unhas cantas no bate botando un pitillo. Estaba ali a nai desta. Miña nai, a fumar. E non a buscáchela. Fumar de feo, nunha muller. Aí tamén. En ese momento chega aquel encargado, aquel que estivera en Buenos Aires, que era así tan... O señor Antonio. Ese, como lle chamaban? Pois sí que sí que. Ese. Pois sí que sí que. Xa non estaba cando ti entraches. Tiña calculado o tempo que tarda unha muller en mexar. 45 segundos se leva saia, 50 se leva pantalón. Eras todo entendido, mulleres. Vale, pois resulta que xa ia entrar no bate para armar. Sí, e para ver se atopaba un esteniña de proveito. Supoño que tamén, claro. Pero ao chegar á porta, sente dentro a voz de Don Luis, era tu nai. Pero eu pensaba que era Don Luis, o amo bello, e non se quería entrar por... Non sei por qué. Por qué? É porque había de ser. Porque onde hai patrón non manda mariñeiro. E non quería estorbar. Estorbar o qué? A muller, cousas da súa cabeza. O caso é que nos salí tranquilas, fumando, e tua nai dice: a veces de dar co justo diante dun mozo botándolle esos alentos de carretera. A mí sempre me dicía que un home xa é un home, pero unha muller. Non me dijas ti. Pero estivemos ali un lote de tempo. El nin entraba nin petaba.